son é facer premios, levar premios e facer fotos, non? Facer moita publicidade, pero realmente preocuparse por solucionar os problemas das galegas e dos galegos, non sei. Bueno, entendemos que a vivenda é un dereito universal e que debería ter sido capaz de dobregar ao empuxe do negocio planetario. Pero non se impón sempre o máis común dos sentidos. Deste xeito, a vivenda, ou mellor dito, o mercantilismo da vivenda convertiuse nun termómetro da sociedade, nunha vara de medir a saúde e o porvir dun pobo máis alá da súa capacidade monetaria. Os eixos da política da vivenda deben ter en conta a estrutura territorial, a demanda da vivenda e o beneficio das actuacións na mesma. Estamos na Temos que procurar a búsqueda dunha sociedade inclusiva, dar prioridade a todas aquelas situacións de emerxencia, aos colectivos sociais especialmente desfavorecidos, caso de desafiuzamento, situación de exclusión social, mulleres víctimas de violencia de xénero, persoas maiores, xente nova que poda acceder a unha vivenda, e débese analizar a peculiaridade do noso territorio, a dispersión de poboación, mirar de revertir a tendencia do abandono do rural, medida en que sexamos capaces de acadar un equilibrio entre o crecemento e a sostenibilidade. Poderemos garantir a calidade de vida onde non debemos deixar de controlar un fenómeno que é global, co aumento das diferenzas nas tendencias demográficas. Imos cada vez cara a un mundo máis urbano. A poboación galega concéntrase sobre todo, e o temos que ter en conta na flaxa atlántica, non? Sobre todo onde se ubica o 70% da poboación deste país. E agora parece ser, agora, non? Que estamos no ano 2016, se decataron que a vivenda é moi importante para o desenvolvemento da vida das persoas e poñen a punto a súa maquinaria electoral, colocando no punto máis elevado do seu goberno co obxectivo de cubrir as necesidades das familias con menos recursos e afectadas polos desafiuzamentos. E chegan tarde. E diz que queren bulir nesta carreira que comezou, non? Para acadar votos. A efectividade e resposta da Xunta na política de vivenda dende que chegou o goberno foi ineficiente, rodeada de moito ruido e poucas noces. E aquí, dende o ano non evitaron que no ano 2015, e xa non me vou a ir ao 2008, non? Por tema das execucións hipotecarias, se practicaron 2.432 lanzamentos, é dicir, que prácticamente 7 familias cada día perdían as súas vivendas, pese a que descenderon as execucións hipotecarias, como os desafiuzamentos. Estes eran datos dados, non, polo Tribunal Superior de Xustiza, non, a través do Servicio de Estadística do Consello Xeral do Poder Judicial. Os realosos por execución hipotecaria foron 47 e hubo 167 adxudicacións directas de vivenda a familias en situacións de dificultade. A maioría dos desafiuzamentos practicados no ano 2015 foron consecuencia de procedimentos derivados da Lei de Arrendamentos Urbanos polo impago de aluguer, en concreto 1.507, e outros 800 procesos estiveron relacionados con execucións hipotecarias e outros 227 por outras causas. E é certo que a Xunta parece, non, que de ano 2012 presume de 12 medidas para evitar e paliar os desafiuzamentos hipotecarios ou por impago de aluguer, mas as cifras falan por si mesmas. E aquí, a igual que o resto do Estado, hai un insuficiente stock de vivendas de aluguer social que non superan o 2%, non? Está moi por debaixo do nivel da Unión Europea, que está nun 9%. Evidentemente, hai que dar un xiro radical, non? Un xiro de 180 grados. E esta carencia é efecto e causa dun desenvolvemento socioeconómico inferior ou moi desigual, para, se o comparamos, non, coa importancia que adquire o aluguer en outros países de Europa que son máis desenvoltos e donde hai menos desigualdades. Sexa Austria, non, con un 3%, Reino Unido 18% e etc. Decir que a mobilización de vivendas baleiras cara ao aluguer social emerxe como unha das novas políticas de vivenda que precisa con moita urxencia a sociedade e o medio ambiente. E agora nos falan do bono alugueiro, non? Que para familias que afrontan a demanda judicial, non, por impago das rendas de aluguer, para vítimas de violencia de xénero ou por outra serie de personas afectadas por danos imprevistos, sexan incendios ou inundacións. E é certo que agora, non, e iso que xa viñemos comentando en outros plenos e nas comisións, se aumenta a cuantía mensual. Evidentemente estamos en eleccións, non? De 150 pasamos aos 200, sobre todo nas cidades, inda que vai baixando o porcentaxe con respecto ás poboacións que están no radio das grandes cidades coas poboacións do interior. E despois que pasan de 450, non, a 600 para o pago para cubrir os gastos de formalización do novo contrato ou no caso de permanecer na mesma vivenda para atender os recibos pendentes.
E sí, se vai a crear o censo de vivendas baleiras. As entidades financieras, as súas filiais inmobiliarias e a sociedade pública sabe que están obrigadas a inscribir os seus imóveis de uso habitacional que teñen baleiros nos concellos con máis de 10.000 habitantes. Bueno, iba sendo hora, ¿no? No ano pasado diz que solo cederon 100 vivendas. Sí que é certo que está aquí tamén baixo ameaza dunha multa e teñen de prazo creo que ata setembro, non deste ano. A ver se tomamos tamén un pouco exemplo do que se fixo en Cataluña, ¿no? E tamén que se ven de facer o convenio entre a Consellería e a Federación Galega de Municipios FEGAM, ¿no? Para incorporar as vivendas deshabitadas en todas as poboacións, ¿no? De Galiza. Sí que é certo que temos unha estadística demasiado elevada de número de imóbles, ¿no? Según datos do 2014, había máis de 290.000 imóbles baleiros. Tamén, por outra banda, si contamos que todo este tipo de axudas teñan unha mellor comunicación e podan chegar a todo a toda persoa necesitada desta situación. Tamén comentar que dentro das 3.600 solicitudes presentadas no Instituto Galego de Vivenda Solo para optar a pisos en réxime de arrendamento, 772 ofrecían a opción de compra con posterioridade e 443 estaban incluídos no chamado Plan Aluga. É certo que as persoas, sobre todo con máis dificultades, van a recurrir ao aluguer social baixo un custe e por eso débese potenciar os alugueres, sobre todo porque tamén se está agrando unha gran movilidade da poboación nova, sobre todo polo tema laboral. Decir que no 2007 se venderon 4.319 pisos protexidos e no primeiro semestre do ano pasado 279. E, bueno, comentar aportacións de diferentes federacións de empresas, non como por exemplo en Ourense, onde que teñen unha das rentas per cápita máis baixas do Estado e onde sí que é preciso vivendas de protección oficial, sobre todo para adecuar o prezo do imóvel á capacidade adquisitiva media da provincia. Sobre todo falan un pouco da fórmula de cooperativa, non, asinando convenios coas entidades financieras. Tamén se pretende un pouco con isto, non, poder reducir o prezo deste tipo de vivendas dun 10 ou un 15%, non, con respecto ao que marca de partido Instituto Galego de Vivenda Solo. E tamén decir, non, con respecto das vivendas de promoción pública, que houve casos como moitos concellos que cederon chan e ao final se lles foi devolto porque non había cartos para facer as vivendas. Si é certo, non, que houve escaseza das novas promocións por parte da Administración, non, sin poñer no mercado tamén pisos de promoción pública. Tamén é certo que isto fixo que a demanda de vivenda protexida tanto en réxime de aluguer como para mercala fora moi baixa durante a crise, polo empobrecemento, comencemos, da poboación, non, polos salarios baixos, que lastraban un pouco as posibilidades tamén de independizarse. Mas sí que é certo que houve un 16,3% menos hai un ano, un 40% por debaixo dos niveis do 2014 e, bueno, cando se superaban os 20.000. Bueno, vou deixar para a segunda intervención, pero, bueno, sí que quería, sobre todo, no tema de rehabilitación, ¿no?, que hai un gran amplo consenso social na necesidade de impulsar un cambio da política urbanística a favor da rehabilitación, renovación e regeneración do parque edificado, non, se existente, e dos espacios consolidados, unha fronte ao crecemento e expansión urbana, non? Falamos, non, das axudas de área de rehabilitación integral que, bueno, a meu modo de ver, se quedan moi, moi escasas. E é certo que hai que dar unha nova política de rehabilitación, debe ter un enfoque integrado para a mellora da eficiencia enerxética e accesibilidade universal, que contempla o acompañamento social, melloras nos aislamentos e facilitar, sobre todo, o que decía, accesibilidade. E debemos tamén entrar no que chaman Estrategia Europea, que supoño que o terán en conta, Estrategia Europea 2020, impulsando unha economía baixa en carbono que cumpra os compromisos de reducción dun 20% de emisións de CO2 e reducir un 20% o consumo enerxético e o incremento dun 20% da utilización das enerxías renovables. É certo que a rehabilitación tamén ten unha demanda de emprego de proximidade. Yo que sí quería comentar, que vou a deixar para a segunda intervención, que me parece increíble a estas alturas que non se miren certos modelos europeos que prácticamente nos levan máis de 50 anos, por non decir moitísimos máis, de adianto no que son os servizos comuns nos propios edificios con varios inquilinos e inquilinas. Moitas grazas. Gracias, señora Fernández. Grupo Parlamentario de